Perdón que chego tarde e que viñen en autobús urbano. E é extraño porque desde que o alcalde de Ourense, logo de anos de amenceres e ideas de eureka, transformase radicalmente as liñas de autobús en Ourense, a cidade vive na vanguarda da mobilidade sostible ou algo parecido, porque xa sabedes que Ourense sempre é a vanguarda de algo. E como se pode ver, por exemplo, por esta simpática parada de autobús na que nos atopamos, ademais de vanguardista, é bonita, non me digan que non, por non falar do espazo, un espazo para estar con vistas fantásticas e maravillosas. Hoxe informe o que sae á rúa para preguntar ás persoas usuarias do autobús urbano que opinan do novo sistema, aínda que non sei por que facemos isto, xa que seguro que todo o mundo está encantado da vida. Xa saben que aquí, sobre todo en Noticias Dispersas, somos un pouco mala xente, pero levamos a verdade sempre por diante. A ver que nos conta a xente. Que é un descontrol, porque agora queres escoller para ir por Corros Enríquez e casi non pasa ningún, todos van por aquí. Ali vende tamén un descontrol, que antes iban no reto a Viles Residencia, agora non, pero bueno, que a ver se volven poñer como estaban. Hoxe estamos a 6 de outubro e prodúcese a quinta remodelación destas liñas, porque xa cambiaron 5 veces desde hai 2 semanas ou 3 semanas. Parece que se está chegando un pouquiño cada vez máis o que era antes, pero vostede pensa que debería ser como era antes, verdade? Creo, non sendo que, bueno, que algún apoio tuve que cambiar algún, por si por algún sitio non vai algunha línea, pues bueno, tampouco, claro, todo o mundo ten que estar servido, pero creo que estaban ben antes. Yo no sé muy bien, pero muy mal. Yo creo que estaba bien antes, me parece, ¿verdad? La línea que lo quitaron, no río Mau. Y ahora te cansas aquí de estar esperando el autobús. Estás ahí un montón de tiempo. Perdón, que se nos aquí acumula el traballo. Díganos, señora, que nos escoita. Que los vuelvan a poner como estaban. A nosotros nos venía bien el 7, nos dejaba por lo menos junto el médico y ahora tenemos que hacer transbordo. Que ponga el 7 para el centro médico, así estamos perdidos. ¿Alguén máis quere dicir algo? Pueblo, falade! Estábamos moi servidos, pero ahora estamos moi mal. Pois mire que xa fixo 5 cambios, desde que fixo cambio grande, en 3 semanas cambiou 5 veces cousas. Cambiar era o alcalde. Cambiar a mente, que até me ter torcida. Que ya pienso que cambiar. Falaron libremente, nós non lles pagamos nin nada, A campaña promocional do Concello de Ourense para defender este novo sistema de autobuses define este sistema como rápido, seguro, accesible e confortable. Será certo? Vimos que estaba falando aí co chofer que estaba aquí esperando un autobús. Nada, que ahora para Cudeiro aparecer por aquí por xunto ao Parque do Puente non ven o autobús, que temos que ir coller a Avenida de Marín. Mire, señor Jácome, faga o favor de poñer os autobuses como está. Usted non ten que traballar, pero nós temos que traballar. Se quere que haxa menos coches, poñalos un autobús, senón non vamos ter que ter un coche nunha casa, vamos ter que ter 3. Pero deixarnos sin autobús as persoas maiores e as outras para ir para o ambulatorio. E non sei que vai facer este home. E deixame ir a min que eu sentía. Dixen, que sintes que? Que sinto son eu, verdad? Pero bueno, e así que estamos moi mal cos autobuses. Como vou ao ambulatorio con isto? Lo único que funcionaba en Ourense eran los autobuses y los trasladó todos. Ahora nos mismos, mira, va ahora ahí el se bajó por ahí y le digo yo, ¿y tú cómo vas por aquí? Que no baja ninguno, dicen, no sabía ni que no había ya esta parada. Yo me lo dicen, nos tiene tan locos que no sabemos ni para dónde vamos. Ya estamos bien de no cambiar tantos años, a mí me parece muy bien que haya cambios. Vale, sin más. No sé a ver ahora si está bien lo que van a poner, yo no lo sé. Ahora no hay el caldo, no es a gusto de todo. También hay gente que dijo que antes tenía menos servicios, ahora que tenía más servicios. Hay gente que le va bien. Pois aquí estamos nun autobús urbano dirección á residencia na liña 1. A ver que opina a xente que vai por aquí sobre esta experiencia de viaxar en autobús. A mí collendo en Barracanes se levou má para mes. Eu quería ir a Cuña a facer que tiña que facer unha analítica, collendo a víspora para mirar que recorrido facía. Permitime no autobús, como ao ser jubilado, igual me mirar hasta onde vai.
2 horas e cuarto, vexi no Parque San Lázaro que tiña un cabrón que non me quentaba nin o sol. Porque se a mí me dice que teño que facer ese recorrido que empeza lá, eu xa non monto no autobús. Pero a mí quen me dixo que me levaba a Cuña era el. Eu teño vez para 9:20, usted que entende que eu salga ás menos 20 de Barrocanes, hasta as 9:30 eu teño tempo de chegar a Cuña para facer analítica. Pero se me fai o recorrido, por Palmés non. Pois aquí chegamos, foi un viaxe con espectáculo. Lo único que tengo que decir es que para el trayecto del Couto, con toda la población que vive en el Couto, es imposible con los horarios ahora que el autobús llegue a tiempo para trabajar la gente a las 8 de la mañana. Estamos aquí nunha parada de autobús ao lado do complexo hospitalario de Ourense e observamos unha simpática cousa. Aínda nestes papeles que puxo a empresa concesionaria e o Concello de Ourense, aínda existe a liña 1B Cudeiro-Berrocás, que xa non existe desde hai unha semana, era a liña 2. Parece ser que non tiveron tempo de cambiar os papéis e que está todo tan preparado está todo, que é difícil seguirlles o ritmo. Quitaron 15 ou 16 en todo Ourense. Entón o transporte non é o mesmo que como estaba antes, é verdade. Porque agora fai outros recorridos por un lado e por outro, entón hai a xente que non se lle pon ben, entón, claro, querían mellor como estaba de outra forma. E noutro caso tamén a xente onde non iba tamén non ve ben así, pero bueno, non vai todo ao gusto de todos. Algúnha cousa que lle quera dicir ao alcalde, porque aseguro que isto vai no ver. O que podo dicir é que fixera as cousas mellores, eso sí que eso un ve a xente dice que non está facendo moi ben as cousas. Non teño nada contra el, pero é o que dice o personal por aí que non están ben as cousas que está facendo, eso é. Porque os autobuses podían ter de outra maneira, moito mellor. Pero bueno, como eles son os que mandan. Pois nada, creo que despois dunha mañá coñecendo a opinión da xente sobre o novo servizo de autobuses no Concello de Ourense, chegou o momento do noso merecido descanso. Eu marcho para casa, a ver se ven un autobús. Ben, case mellor vou andando.